Temos a sesión vermú ás 13, a 1:30, que solicitado un momento de xuntanza de toda a xente do barrio, de maiores, nenos, non tan nenos. Están os xogos populares que vamos a ter aí na Porta da Pena, logo hai unha comida de todos, bueno, a xente si quere pode quedar a comer porque temos empanadillas, temos os bares que teñen tamén un menú especial para o día da festa. O venres de 8 a 11 vamos a facer unha demostración dos bailes tradicionales que se dá clase no Centro Sociocultural, no espacio de Olalab, onde dá clase os de Viva Antes. Entón vamos a xuntarnos aquí na plaza, os de cantos de taberna, os de baile, os de pandereta, temos un grupo, vai a ser unha foliada. Caracterizados dos anos 60. Este ano toca 1968, pero bueno, ano atrás, ano adiante dá o mesmo, pero eso, época dos 60. Si, houbo guardia civís, policías, estuveron as Marías, hai a emigrante que ven de Suiza ou de Alemania e ven feita uns... bueno...